Están as nubes chorando por un amor. Bo día, hoxe as xornalistas do Muriel imos coñecer un pouco máis sobre o mundo do xornalismo. E para isto contamos coa compañía da xornalista Teresa Abuín, unha rianxeira que leva cerca de 3 décadas na TVG. Antes de nada, muchas gracias por dedicarnos un pouco do teu tempo. Grazas a vos por convidarme. Pois, para comezar, gostaríamos saber cando te das conta de que te queres dedicar ao xornalismo e non a outra carreira. Pois a verdade é que a miña historia non ten moito de vocación. Eu, en todo caso, se quería ser algo cando era unha nena, era escritora. Así que, despois, nada, desviéime, estudei máis ben ciencias, as mates, molaban moito, a física, a bioloxía, sempre tiña pensado facer unha carreira de ciencias, pero tamén me seguía gustando muitísimo ler, escribir. Entón, ao final, chegou o momento de escoller, un pouco por diversas circunstancias, ou bioloxía mariña, que me atraía moito o mar, ou xornalismo, porque daba a sensación de que podía aprender un pouquinho de cada cousa. Entón foi despois a selectividade. Foi unha decisión, así, un cambio de rumbo radical. Cando estudaste xornalismo non existía a posibilidade de estudar esta disciplina en Galicia. Como foi para ti ter que mudarte a Madrid? Foi a verdade é que un aliciente máis, porque tiña ganas tamén de experimentar a vida fora da casa, de coñecer o que era todas as posibilidades que che dá a cidade. En Rianxo hoxe podemos facer moitas máis cousas, pero daquela non había moitas oportunidades de facer actividades fora do que era o meramente académico. Eu estudei música, porque era a posibilidade que había en Rianxo, pero despois, a hora de facer deporte ou outras actividades, non había tanto. Entón, ir a Madrid atraíame moito. A posibilidade de convivir con xente de lugares diferentes, foi un aliciente máis, non me costou nada. Costoulles a menos pais, claro. Iso sí. Poderías nos contar así un pouco máis en que consiste a carreira de xornalismo? Pois en Madrid, porque supoño que aquí é un pouco semellante, pero non sei se exactamente igual. O que vos podo contar é que en Madrid o que se tocaban era como moitas áreas diferentes, economía, historia, un pouco preparándote política, xeopolítica, para ter uns coñecementos máis ou menos afianzados de distintos aspectos, pero despois tamén, claro, redacción, ensinábamos ali aprendemos a maquetar un xornal, pero con unhas ferramentas que xa nin daquela se empregaban. Sempre parece que as carreiras van un pouco por detrás do que é a realidade da profesión. Pero, era iso, darnos un pouco unha visión global, ver o que nos podíamos atopar, e, sobre todo, a posibilidade xa de tomar contacto con medios de comunicación, poder facer prácticas, e aí é onde verdadeiramente aprendes, claro. Como chegaches a ser xornalista na TVG? Pois, como é a vida que che vai levando, de escritora que quería ser, a imaxe non me atraía o máis mínimo, o audiovisual non era o meu mundo, ni moito menos, é todo o contrario. Un escritor casi que mira sempre un pouco máis cara dentro, e non lle apetece tanto a exposición pública que supón despois traballar no audiovisual, non? Pero mira, as primeiras prácticas fixenas en Madrid na radio, nunha radio que xa non existe, que era Antena 3, era unha emisora boísima, independente, que non ten nada que ver co que é Antena 3 hoxe, en televisión. Despois fixen prácticas aquí na Voz de Galicia, porque sí que me gustaba, aí sí que tiño de escribir. E despois empecé buscando traballo nunha produtora en Santiago. Esa produtora empezou a facer un programa que era Galicia Enteira, que facía o presentador e director, era da Televisión de Galicia, e da produtora pasamos directamente á televisión. E foi así, entrei aí e logo estive bastantes anos nese programa, e despois fun facendo outros, ata que xa nunhas oposicións que convocaron moito tempo despois, e levaba eu moito traballado, conseguí unha praza ali. Casi sempre no eido de programas. En informativos estive menos. O certo é que é algo que agradezo, porque gustame moito máis facer reportaxes máis amplas. Que supón
bueno, como xa mencionaches, Galicia inteira, ou Alalá, ou no Bico dun Catar, ou vivir aquí? Pois mira, unha sorte enorme, porque con Galicia inteira traballamos moitísimo, é algo bastante habitual cando estás comenzando tamén, que se traballan horas, non sabes cantas, pero como tes toda a enerxía e ilusión de cando és novo, tampouco tes unha familia, outras sobrinas, dedicamos moitísimas horas, pero permitiume coñecer Galicia dunha maneira, podo dicir que bastante a fondo, porque demos unhas cantas voltas, o coche sí que, vamos, vives máis no coche que na tua casa, pero, pois nada, como íbamos concello a concello, dache a ocasión de coñecelo en profundidade. Entrevistas a moitísima xente de todas as profesións, todos os oficios, as festas, que claro, despois as festas demos unha volta a todas tamén, despois facíamos reportaxes históricos, de natureza, entón ao final, hoxe en día, cando sai unha noticia de calquera cousa en algún nome que a meus pais dine, onde é eso? Sempre me preguntan a min, porque eu sei onde é eso e non só sei onde é, sino que coñezo ao señor Manolo da casa da Frouxeira ou a señora Notal que se dedica a isto, tes un montón de historias na cabeza, coñeces a moita xente, a verdade é que é unha maravilla, a oportunidade de coñecer Galicia, e canto máis a coñeces máis che gusta. Agora case non podo pasar, si agora non saio tanto a gravar, e boto moito de menos, porque é unha das mellores cousas desta profesión, coñecer Galicia e a xente, as persoas. Ti eres unha xornalista científica, en que se diferencia o que ti faz do resto de xornalismo? Bueno, o certo é que no xornalismo hai moi pouca especialización. Na televisión de Galicia hai moi pouquinha. Faz un pouco de todo. En Galicia inteira facía de todo. En Alalá era un programa musical, un cantar tamén. Vivir aquí é máis de reportaxes diversos. Pero como a ciencia me gusta tamén, pois sempre que tiña ocasión de propoñer algún tema, buscaba algo de ciencia. E despois, para mí, escoitar a xente que sabe de ciencia, entrevistar aos científicos, a maneira de saber de verdade que é o que está pasando. Iso que vos decía, como temos que despois intentar explicar a xente en palabras que se entendan, pois as cousas que ás veces son ben difíciles de entender, os científicos son, para min, a base, a xente que sabe, científicos ou expertos, pero estudosos de verdade, non xente que fala por falar, que é o que máis abunda hoxe en día nas televisións. A mí os comentaristas, que saben de todo, pois non. Mellor buscar a alguén que saiba de verdade, que che poida explicar as cousas de verdade cunha base científica. Entón, iso, despois aprender, cada día saio sorprendida das cousas que me contan. Intento entendelas, porque iso é difícil, entender as cousas para despois poder transmitilas. E ademais, en Galicia non sabemos a cantidade de ciencia boa que se fai, moitísimo. Aquí hai investigadores magníficos que se rifarían en calquera universidade punteira do mundo. E teñen pouco espazo, creo eu, nos medios. Así que hai que reivindicar máis. Bueno, como nos comentaches, ti sempre fose como unha persona de ciencias. Sí. Hubo algún comentario ou algunha reacción que destacarías cando cambiaches o teu rumbo e te empezaste a dedicar ás letras? Pois sí, home, na casa, imagínate, unha sorpresa. Na casa foi... É que ninguén me esperaba, o certo que nin eu, porque tamén podía ter seguido unha carreira de ciencias. Un pouco o plantexamento que fixen a miña nai, mira, para ela foi ou ciencias do mar en Canarias, que aquí tampouco había, ou xornalismo en Madrid. Así que, mira que dúas cousas tan dispares, non? Así a primeira vista. Pois, iso que sí, que sorprende moito na casa. Eu tampouco, a ver, eu si tiña ganas de... Parecíame que podía ser unha boa carreira para mí, por esa curiosidade que sinto así por moitos mundos diversos, diferentes, non? Pero na casa decíame, pero se non pega nada ca túa personalidade,
verdade, porque eu non son unha persoa, non me gusta nada ser protagonista. De feito, nas reportaxes tamén o intento, non sempre falan os protagonistas. Eu poño a voz en off un cachiño, ou construo as narracións sempre cas boas voces. Gústame máis. Sempre que podía escoller entre facer unha entradiña ou non facela, escollía non facela, pero eso, por eso lle sorprendía, digo, como vas a ser xornalista? Porque non entendían, tampouco coñecían, claro, o moito que se pode facer no xornalismo. Non todo é os programas que vían na televisión así, pues, de cotilleos. Miña nai decía, pero ti como vas a ser capaz de...? Pois non, claro, a mí eso non me gusta, pero hai outras cousas. E despois viron que sí, a verdade é que quedaron contentos. Como crees que se podería chegar o teu traballo máis á xente de pé? O xornalismo? Sí, hai bastante que eu penso que non é moi coñecido. É que agora mesmo o xornalismo non vive un momento moi bo, creo eu, porque hai moi bons profesionais, pero que quizás non poden desenvolver a súa tarefa como quixeran. Vexo na miña empresa, as empresas están todas moi condicionadas por diversos factores, moi politizadas, moi condicionadas económicamente, as empresas privadas. Entón, hai moi bo profesional, pero que ás veces non pode facer o que quixera. E despois, nos informativos, por exemplo, non hai tempo para nada. É como unha carreira, cada día hai 1000 noticias que non sei se ao final o que crean é confusión, penso eu, no espectador, na xente que escoita e que ve. Non acabamos de entender nada, porque parece que é todo, pues, iso, unha maraña, unha sucesión continua de datos que non se explica nada. Facémonos a cousas terribles como se fosen o máis natural do mundo. Entón, o xornalismo penso que está bastante mal visto nese sentido, porque parece que hai malos profesionais, que non se é independente a hora de expoñer as cousas, que sempre estás condicionado. En gran parte é certo que estás condicionado, pero hai xente... Hai moita xente dentro das empresas que pelexamos por facelo de outra maneira. Iso sí. Penso que é algo que se debera, pois, ao mellor, saber máis e reivindicar máis desde o público, desde o espectador, que se ofreza un bo xornalismo de calidade, sobre todo en empresas públicas, como é a empresa na que eu traballo, que ao final é unha empresa que é vosa, o sea, que vos sodes os propietarios da Televisión de Galicia, vos, eu e todos os galegos. Entón, aí había que exixir moito máis. Non quero ver tanto disto e que contademe cousas que me interesan. É sabido que en xuño de 2023 foches galardoada co premio de xornalismo científico Celia Brañas, grazas á túa reportaxe Costa Inundable, un traballo sobre a súa de en Galicia. Poderías nos contar un pouco máis sobre este traballo? Sí, pois a verdade, eso foi unha alegría enorme que me deran ese premio, que nos lo deran no programa. Presentamos varios traballos de xornalismo científico, meus ian 3, pois de astronomía, da Costa Inundable, moitos temas que tocáramos ese ano, a verdade que fixemos moito. Pois para min, claro, a ver, somos de Rianxo, temos o mar ao pé da porta, eu asómome a ventá todos os días e vexo o mar, desde que nací. Entón, pois, era unha época, vos non estades un pouco fartas de oír falar de o cambio do clima, tal, e que parece que nunca se toma ninguna decisión relevante, que sempre se está repetindo o mesmo, vai subir o nivel do mar, van se quecer os océanos, non sei, e parece que de tanto escoitalo xa non lle facemos caso. Ademais, sempre se ve todo lonxe, pero por eso aí pensei, pero porque me preocupaba realmente, quería saber que vai pasar aquí en Rianxo, como nos vai afectar a subida do nivel do mar, porque está subindo, é certo. Entón, pois nada, para enterarme un pouco, tamén vivo bastante preto do mar, pero bueno, quería un pouco traer esas voces que soaban en Glasgow, porque parecía que non tiñan nada que ver con nós, traerlo a Galicia, a Rianxo, empezando por Rianxo.
Bueno, pois entón nada, o de sempre, busquei a xente que sabe, os científicos que estudan a subida do nivel do mar, xente que ás veces se atopa con moitas dificultades para facer chegar a súa mensaxe, que están fartos tamén de petar nas portas para que lles escoiten os políticos e tal, e ninguén fai caso. E nada, fui aí ao Mareógrafo da Coruña, que hai sitios que descubres que non sabía que existían e que merecen moitísima pena despois, porque, bueno, é a Casa do Mapa da Coruña, que me encantou, e pode ir todo o mundo. Hai cartografía antiga preciosa, e, bueno. No Mareógrafo, pois, dixéronme como estaba subindo o nivel do mar, que parece que son cantidades tan pequeniñas que non supoñen nada, pero logo cando despois fui falar con científicos da Universidade de Vigo que estudan iso, e claro, eles din, claro, podenche parecer milímetros nun ano, podenche parecer que nas últimas décadas subiu nada máis que 30, desde que hai registros que anos 40 do século XX, pois subiu moi pouquiño, a mí me parece pouquiño, diste, bueno, 30 e pico centímetros. Resulta que desde 2000 iso estáse disparando, a gráfica fai así para arriba, no 2100, dentro dos modelos que eles teñen, hai varios modelos, pois iso, según o CO2, según que se derrita en Groenlandia e Antártida, según que estamos vendo que cada día vai a máis, según iso, no 2100 pode subir 1 metro. E 1 metro xa non é unha tontería, porque 1 metro, aparte de que se notarían moitísimas infraestructuras portuarias e tal, 1 centímetro de altura supón 1 metro na praia, co cal quedaríamos sen praias prácticamente. Porque 1 metro son 100 centímetros, 100 metros así de praia, cara dentro, sen praias, con todo moito máis afectado, porque 1 metro máis para arriba, cos temporais xa supón que a cousa é moito peor. Bueno, que é certo que está subindo, que en Rianxo tamén está subindo, eu quería sabelo, quería contalo, e non para asustar ni nada, pero bueno, para que tamén o saibamos e a ver se entre todos somos capaces de facer que a cousa non vaya tan rápido, polo menos, porque bueno, subir vai subir, pero que non sexa un risco para nós, que además aquí en Galicia temos máis costa que no resto da península, no resto de España, desde logo, temos moitísima poboación vivindo na franxa costeira, así que supón moito, supón desplazamento, supón, bueno, o que supón en todo o mundo. E logo hai países que desaparecen directamente. En a reportaxe gustoume, empecé aí con primeiro ministro de Tuvalu, que é unha illa que vai desaparecer. E fixeron unha presentación preciosa, que me pareceu moi bonita. Ela aparecía aí como dando un discurso, nunha grabación, dando un discurso vestido de traxe e corbata, tal, co seu atril, pero de repente abren o plano, desde, bueno, como se un dron vai cara arriba, e vese que o señor está no medio da agua que lle dá por aquí xa. Entón, el di, señores, estámonos afundindo. Tuvalu, vaise. O seu país, vaise. Bueno, xa me estou enrollando moito. Pero iso que me encanta, son, a verdad, temas que me interesan moito e que penso que sí que hai que contar. Costa Inundable foi proxectada o 16 de xaneiro nun dos programas do TVG do cal te formas parte, que é Vivir Aquí. Que supón para ti que a túa reportaxe sexa emitida nun dos programas do que ti formas parte? Sí, bueno, pois Vivir Aquí é un programa que como sempre se di, o premio non é meu, porque aí é certo que participamos, pois están os cámaras que van á grabación, a xente de son, os montadores que chamamos, que somos editores de vídeo, que fixeron aí un traballo, bueno, os grafistas, que tamén nesta reportaxe dedicamos un poquinho máis de tempo e pudose facer un pouco máis coidada, que iso tamén é algo que se bota en falta moitas veces. Nada, que fose para Vivir Aquí o premio, pois é unha maneira de que se vexa tamén que na televisión de Galicia se fan cousas interesantes, porque o mesmo día da entrega do premio, que había ali un montón de científicos aos que admiro, xente
punteira en moitas disciplinas, eles non coñecían vivir aquí, porque claro, logo os horarios de emisión son sempre unha cousa así que hai cousas que non se moven e parece que na televisión de Galicia non hai máis que festas, orquestas, series, bueno, eso está ben, pero hai outras cousas ás que non se lle dá tanta visibilidade. Entón, que ves neste premio vir aquí que a xente ali dixese, pero que cantidade de reportaxes interesantes presentastes? Pois está ben, que se vexa tamén que estamos facendo cousas aí que non é todo o mesmo. Crees que o xornalismo cambiou en algún aspecto desde que ti comezaches na actualidade? Bueno, a ver, estáse facendo, xa sabedes, cada vez máis priman pois, as redes sociais. Claro, eu cando empezábamos os ordenadores. Entón, xa a maneira de traballar era, vamos, non había internet. Eso parece inconcebible. Parece que non pode ser. Eu mesma penso como buscábamos a información, pois era co listín telefónico, chamando a xente do lugar onde pasaran as cousas, chegaban os teletipos cas novas da xencia, que logo desenvolvías, chegar aos sitios costaba moito máis, porque non tiñamos as estradas que temos hoxe, era todo totalmente diferente. Pero, bueno, o que é a maneira de traballar dos profesionais, quizáis non cambiou tanto. Quero pensar, porque facíase o traballo e agora é como máis difícil facer ese bo traballo, é máis rapidez, estás obrigado a facer outras cousas, pois si, dase de peso, ao mellor tes que atender a un montón de cousas, as redes sociais, a non sei que, non te centras tanto no que é a profesión xornalística, que é pois, comunicar. Hai como que desvirtuouse un pouco a mellor a comunicación, parece que agora non é máis que pois, a foto, o selfie nun sitio, ou decir, mira que guai pasamos facendo isto, non? E despois o certo que a profesión vive momentos complicados en canto a remuneración, a estabilidade laboral, momentos laborais difíciles. Entón, eso repercute nun peor xornalismo. Claro. Se ti non tens máis ou menos unha estabilidade, estás máis suxeito a facer un pouco o que che poidan dicir as directrices que che dean na empresa, que non sempre coinciden ao mellor co teu parecer. Entón, hai que cuidar un pouco esa independencia do xornalista, que é como a base, non? Se non, non vale de nada. Pero, bueno, estamos un pouco aí perdidos, Hai que reivindicar que iso cambie tamén. Hai moito que reivindicar. Para ti, que é o mellor e que é o peor da tua profesión? O mellor é a xente na profesión e en todo. Os compañeiros e a xente ca que trato. O sea, a posibilidade de coñecer a moitísima xente diferente, a xenerosidade da xente para contarche as súas cousas, para abrir a porta das súas casas, para explicar calquera cousa, o que nos decía de poder coñecer ben a fondo o noso país. Para min iso é o mellor. E logo a parte creativa que ten, que me gusta moito, claro, tamén. Facer reportaxes é moi bonito. Tens que ter en conta moitos elementos que me gustan, desde a preproducción, a grabación, gravar, é genial. Tens que tamén ter en conta moitos factores, é moi bonito. E logo a edición, que cando lle das forma a unha idea que tiñas, ver se iso queda redondiño, me encanta. E o peor? O peor agora mesmo, pois a xente, o ter que andar a correr e despois que non deixen que fagas o teu traballo como ti queres facer. O mellor, por imposicións da empresa. Eu teño bastante sorte. Pero, bueno, sempre hai... en informativos teño máis difícil. Eu, por iso, en programas, máis ou menos, tens un poquinho máis de liberdade, tanto creativa como a hora de plantexar os temas. Sí, pero iso é o peor, seguramente. Non poder facer o teu traballo como ti pensas que debes facer.
Terías así algún consello para as persoas que se queren dedicar ao mundo do xornalismo? Consello, primeiro, que se queren dedicarse a iso, que o fagan. Porque eu, cando dixen que quería facer xornalismo, un pouco intentaron quitarme esa idea, pero na casa, ao final, sí que me apoiaron. Primeiro intentaron a ver se fala con ela alguén que saiba máis de como é isto e lle quita esa idea da cabeza e tal. Pero despois apoiaronme, fixeron un esforzo moi grande para que pudera estudar en Madrid, que non é ainda hoxe, penso eu, agora cos meus fillos que empezan a universidade, o que supón ese gasto para unha familia que tiña nada máis que un salario, bueno, difícil. Eles, bueno, non quixeron nunca poñerme trabas. Si finalmente decidí facer iso, pois apoiaronme, deixaron que fixera, axudaronme a facelo. Eu penso que a xente que quere facer xornalismo debe facelo. Tamén deben saber que se van a topar con todo isto, pero realmente agora onde non hai problemas, en casi todos, no eido laboral hai problemas en moitísimos, non só no xornalismo. Moita xente di que non hai saída, que xa está todo colapsado, que hai demasiados xornalistas. Bueno, sempre se algo que che gusta e que disfrutas e que queres facer e que realmente sintes que é algo no que podes aportar, sí que sempre se vai a topar unha saída. Pode costar máis ou menos, é certo que non está doado, pero sí hai que tirar para adiante. E logo ser fiel aos principios. Iso en todo, non? Sempre hai apoiarse nos compañeiros, na xente, intentar ser honesto ca xente que entrevistas tamén, non facer nunca unha falcatruada, de aproveitarte da boa vontade da xente para logo ti sacar calquera exclusivo. Non, hai que ser honesto, como en todo na vida. Crees que a presenza do galego nos xornais é suficiente? É pouca, non? Eu creo que é pouca. Nos xornais hai poucos que sexan en galego e logo nos que teñen unha maior tirada, unha maior difusión, o galego ocupa un espazo moi pequeno. O mesmo nas radios e, bueno, nas televisións. Que claro, por iso penso que aí vou barrer outra vez para casa ca Televisión de Galicia, porque é algo que quero que se saiba, que parece que, como está un pouco así desprestixiada, e penso que o labor que fixo a Televisión de Galicia e que se vai a facer para o galego é impagable. Penso que é unha ferramenta que, cando comezou, cando a idearon e a puxeron en práctica, cando se aprobou o estatuto e se desenvolveron as leis do uso do galego, a Televisión de Galicia foi fundamental, ese a serio. Temos ali un equipo de lingüistas que son filólogos que grazas ao traballo que fixeron e grazas a que a televisión demanda que cada día se este adecuando a lingua a novos términos que non se utilizaban aquí, eles fixeron un traballo de normativización e de normalización enorme. Eles, bueno, todos os que traballamos ali pelos lingüistas, pois a dobraxe das series, das pelis, o Xabarín, vamos, eu non sei se a vosa non vos tocou tanto o que realmente significou o Xabarín Club para os galegos. Iso é algo que lamentamos moitos que se deixara ir, porque aí conseguirase algo moi importante, fidelizar a unha poboación nova que podía ir medrando ca cadea, e deixouse perder iso. Pero bueno, eu creo que hai que reivindicar o papel da Televisión de Galicia con respecto á lingua. O que fixo e o que continúa a facer pola lingua galega. Eso. Tanto a nivel de que todo o mundo vexa que fala galego desde un científico a un traballador de calquera ámbito, como despois a hora de actualizar a terminoloxía que vai xurdindo e que se non fose pola imposición diaria das novas do telexornal, de que hai que estar a ver como se di
este país, ou como se di, ou a suba do non sei que, bueno, cousa que nun primeiro momento a poboación, e mesmo a nós que traballamos ali, nos chocaba, porque ti escoitas palabras que dis, isto na miña vida o escoitei, o sea, a galega inventa. Pero realmente os lingüistas fan un traballo moi concienzudo e ao final acaba sentándose, fan medrar a lingua. Pois, como xa mencionamos con anterioridade, ti estudaches fora. Sí. Crees que siguen presentes esos prejuizos que hai fora de Galiza sobre o galego? Pois eu, a verdade, non atopei nunca eses prejuizos. Todo o contrario. Tamén supoño que nos ambientes nos que te movas, non sei que existen, siguen existindo e os tópicos están aí para os cataláns, para os galegos, para os vascos, pero a min todo o mundo na carreira, a todo o mundo lle gustaba o galego, o acento galego, todo o mundo me decía que era un acento moi bonito, non só en min, había moitos compañeros de Galicia, ninguén se ría de nós, ni se burlaba porque tivéramos ese acento, non. Despois, a hora de traballar, cando estiven ali na radio, o mesmo, gustabanles, e logo, pois, alguna vez puiden aportar algo, iso que non facía moito, pero pois con xente que, invitados que viñan, actores e iso, eu, pois, alguna vez axudei a explicar o que significaba, a traducir un pouco. O sea que saber galego axudoume para moitas cousas, non notei prexuizos. Sei que os hai, pero, bueno, é que realmente a xente que os ten, bueno, igual é que hai falta moita educación, formación e cultura, de sempre. Pero, en xeral, creo que a min nunca me resultou un problema o galego. Todo o contrario, de feito, estou traballando aí porque sei falar galego. Antes de rematar, gostaria nos comentar que temos unha sección que se chama Que rule a música, na que os convidados recomendanos algunha canción en galego, non sei se ti podes recomendarnos algunha. Bueno, é que non sei, a verdade, pois mira, lela, porque temos aí a letra de Castelao, é unha canción moi bonita, que temos a nosa banda, que fan aí un espectáculo alrededor de lela moi bonito, bueno, o teatro, os bairiños, sempre... Lela é como moi representativa da Rianxo tamén, ademais da Rianxeira, que fixemos, o primeiro lóbico en cantar que fixemos foi da Rianxeira, porque eu son da Rianxo. Entón, houve que facelo da Rianxeira, e cando tivemos a sorte tamén, dentro do programa de Alalá, de viaxar a Argentina e Uruguai, e ver a reacción da xente que está fora, cando escoita a Rianxeira, cando escoita unha gaita, ou cando cantan Lela ou calquera canción de aquí, pon os pelos de punta. Os galegos temos aí algo ca terra, ca lingua, moi forte. Pois, pola nosa parte, só queda darche de novas grazas por dedicarnos un algo do teu tempo e tamén por ensinarnos un pouco máis do mundo do xornalismo galego. Moitísimas grazas e moita sorte de que seguro non o precisa. Si, sempre se precisa. Nada, moitas grazas a vos. É un placer, a verdade que dúas xornalistas aquí, non sei o que estudaredes, pero vamos, perfectamente poderíades estar traballando ali ao meu carón na televisión. Moitas grazas. É a reivindicar a televisión de Galicia, que é de todos, que é algo que temos que non podemos perder, que pode estar en risco se non se fan os contidos que os galegos merecemos. Entón, a xente nova que pida tamén. Queremos unha televisión que fale de nós, non? Grazas.